Club Deportivo Ourense ten a sorte de cara esta tempada. Ante o Negreira volveuse confirmar. Antes no Couto só sofriran os Somozas ou o Racing de Ferrol. Nesta ocasión salvaron un punto no desconto. Xa o avisara Fonsi Valverde. A facilidade coa que gañaran en Ordes e os excesivos afagos que estaba a recibir o equipo non lle gustaban nada. Acertou de cheo. Os vermellos saíron aplanados ante un Negreira ben asentado e que defendía con moita orden. O Ourense só tivo unha ocasión na primeira parte, pobre bagaxe, para un equipo líder. Foi un remate de Adrián Padrón que sacou o albor e os vermellos reclamaron que puidera entrar. Pola súa banda, o Negreira, case sen querer, encontrouse co gol. Nacho rematou un barullo no que Torres mandara o traveseiro da meta de Berto. Na segunda parte, tras a reprimenda do adestrador, o Ourense buscou máis a meta visitante. Adrián Quintairos e Arenas entraron no campo e deronlle máis mordente ofensiva. Probaron Antonio Ullebra con disparos dende fora, pero non tiñan a tarde. Avisou Quintairos con disparo de rosca, pero foiselle desviado. Chegou despois unha xugada na que Martín e Munín chocaron aparatosamente e o dianteiro ourensán tivo que ser trasladado a un centro médico. Permanece en observación, pero o seu estado non resiste gravidade. Este parón afectoulle máis ao Negreira. Cando pasaban 2 minutos dos 8 de prolongación, Peloto, en 2 ocasións, e Arenas fixeron empregarse a fondo ao meta visitante. Pero a cuarta, Quintairos logrou batir a un albor que se desafogaba co pau da portería. Julián Ferreiro pensaba que perderan 2 puntos. Penso que nos deixamos 2 puntos aquí en Ourense, non? Eu creo que non é que ao mellor ofensivamente generar moitas ocasións, pero si é verdad que salvo algunha acción a balón parado na que o Ourense nos puxo en dificultades a nivel de xogo colectivo, creo que supamos neutralizar bastante ben a Ourense. Mentras Fonsi estaba moi enfadado cos seus. Na primeira parte la hemos tirado totalmente, he quedado muy descontento de la primera parte. Así se lo he hecho saber a los jugadores, no podemos venir a jugar un partido en casa y no saber a lo que jugamos. O Negreira demostrou que os grandes dánselle ben, derrotou a Cerceda e Ferrol e empatou no Couto co Ourense.